Esta é a páxina principal da nosa aula virtual. Se prememos neste icono, vemos que pon páxina principal. Ben, para configurar esta páxina temos que acceder con un usuario que sexa administrador. No noso caso, o usuario que creamos ao facer a instalación da aula virtual. Ben, para configurar a páxina principal temos dúas opcións. Primeiro, ir á administración do sitio e ir á páxina principal. Aquí pódense engadir elementos xa predefinidos no Moodle, pero hai que distinguir entre a páxina principal que aparece cando nos accedemos á URL da aula virtual e aínda non nos autentificamos, é a páxina de presentación da aula virtual, que aquí se chama páxina principal. E logo, a páxina principal ao entrar no sitio, é dicir, a nosa páxina, digamos, de benvida cando xa iniciamos sesión. O que nos pide o exercicio é que na páxina de presentación da aula virtual, é dicir, nesta, engadamos un logo, un bloque de autentificación do usuario e unha caixa de busca do cursos. Vale. Entón, aquí podemos engadir a caixa de texto de búsqueda para buscar un curso. A lista de cursos vámola deixar de momento, vale? Pero fixadevos que non temos opción de engadir nin o logo, nin o bloque de autentificación. Ben, este paso xa está dado e dámoslle a agardar os cambios. Para ver a páxina de presentación da aula virtual podemos ir a inicio do sitio, vale? De momento non presenta o bloque de cursos, xa o fará. Ben, para engadir o logo e para engadir o bloque de autentificación temos que activar a edición aquí. Ben, para engadir o logo podemos premer esta tuerquiña e iríamos aquí ao procesador de textos e o faríamos igual que se fora unha etiqueta, vale? Eu xa teño unha imaxe que xa descolguei e vou poñer esta. Vale, tamén me pide que poña unha etiqueta e vou poñer un aliñamento á esquerda para poder escribir á dereita da imaxe. Así aquí podo poñer aula virtual creada para o módulo aplicacións. Bueno, vale, por exemplo, vale? Vamos poñerlo máis centrado e guardar os cambios. E xa teríamos o logo. En canto ao bloque, temos aquí agregar un bloque á esquerda. A páxina principal nestas últimas versións convírtese en algo semellante ao curso, a unha sección do curso, vale? Entón, dime que engada un bloque de autentificación de usuario. O bloque de autentificación de usuario en español chamase entrar. Xa por defecto, el non ten un perfil. Simplemente, cando inicia a sesión, detecta en que estás matriculado e o teu perfil vai a ser o que teñas no curso no que accedas, de acordo? Vale? E con isto remataríamos. Desactivar edición. Vale. Se ahora cerramos sesión, vemos que temos esta páxina de presentación da aula virtual co logo, coa caixa de busca de cursos e co bloque de autentificación de usuarios, que era o que o pedía o exercicio.